Bienvenidos a la visita virtual de las próximas mesas de trabajo de Aula Mentor. A través de esta animación recorreremos el entorno de trabajo en el que se desarrollarán los cursos. Ponemos a su disposición una variada oferta de más de 100 cursos donde podrá encontrar el que más se adapte a sus necesidades. Dispondrá en todos los cursos de material actualizado en línea. Distintos materiales de apoyo facilitarán el proceso de aprendizaje. Podrá descargarlos o consultarlos desde la propia mesa de trabajo. Amplíe sus conocimientos para su desarrollo profesional y personal. Un tutor guiará el trabajo y orientará la tarea a lo largo del curso. Elige tu camino en Aula Mentor. O funcionamento é moi sinxelo, é dicir, a un alumno cando se matricula se lle dan unhas claves para acceder á página web de Aula Mentor, donde danse un usuario e contraseña. Unha vez entra, encontrase con unha mesa virtual de traballo que é moi sinxela de manexar. Entón o curso consiste en ir facendo unhas unidades, os materiais son moi asequibles, fáciles de entender, ten unha tarea, unha actividade ao final de cada unha das unidades, fai esa actividade, se entrega ya vía correo electrónico ao titor, este ya corrixe e pasa á seguinte unidade. Ao final, ao rematar todas as actividades, o alumno xa está preparado, entón pasaría a facer a proba final. A proba é presencial, faise na aula Mentor, en este caso faría aquí no centro. Hai uns prazos, hai 5 convocatorias ao ano, entón o alumno tamén asústase un pouco ao calendario, e a proba é sinxela, basicamente para demostrar os coñecementos adquiridos, que domina os contidos traballados, e ademais a súa presencia na aula asegura ou certifica que foi a persoa matriculada o que fai a actividade. Funciona a través de internet, entrase na página de Aula Mentor, aí vese a oferta formativa de cursos que hai, o alumno elixe un curso, matricúlase, a Aula Mentor ponlle un titor que o orienta o alumno ao longo do proceso. Ao final do curso hai unha proba. A proba non é en realidad un examen, é para demostrar que o alumno adquiriu os coñecementos, os contidos que se traballaron no curso, e ademais para demostrar que foi o alumno matriculado o que fixo o curso. Entón, tamén unha forma de demostrar que a persoa que leva o título foi a persoa que fixo o curso. Ao final, dáselles un diploma ou un certificado das horas ás persoas que poden incluir no seu currículo. Son válidos tamén para as oposicións, para persoas que queren adquirir a condición de funcionario. Calquera persoa pode matricularse neles, sendo maior de idade. Os cursos todos teñen o mesmo custo, son 24 euros o mes, e ao matricularse hai que pagar dous meses xuntos, 2 meses seguidos. Entón, na matrícula fanse o pago de 48 euros para os dous meses. A persoa asusta en función das súas disponibilidades de tempo, entón, se fai os cursos en pouco tempo, saen máis económicos. A informática tamén hai actividades relacionadas coa pequena e mediana empresa, como creación de empresa, seguridade e higiene no traballo, medios audiovisuais, entón, cursos como edición de páxinas web, de fotografía, de Photoshop, de medio ambiente, como enerxías renovables, de cuidado dos anciáns, asistencia xeriátrica, tamén hai cursos de inglés. Consulte la oferta de cursos en www.mentor.mec.es.